Canto frío hai! E o problema é que eu son moi sensible ás temperaturas baixas. Ui, parece que vou cantar unha panxoliña. Pero non, non son friolera. Iso é castelán. Nin frioleira tampouco. Iso é castelán galeguizado a forza. En galego son friorenta ou frienta. Na miña casa somos todos friorentos ou frientos. E non, en galego tampouco podes dicir esta frase. Jim Carrey chegou a gañar a frioleira de 20 millóns por película. Neste caso debes dicir Jim Carrey chegou a gañar a bagatela de 20 millóns por película. A palabra bagatela significa algo de pouca cantidade, insignificante. Pero neste contexto enténdese que se usa con retranca. Dígocho eu.